Desde a apertura do ascensor Halo tense constancia de que desde a súa pasarela producíronse até o momento 4 mortes por suicidio, concretamente a de 2 mozos en febreiro de 2024, a dunha muller en maio dese ano e a aparición doutro corpo en xullo deste 2025, ao que se engade a morte doutra persoa hai poucas semanas, neste caso desde a terraza de Vialia. A estes falecementos engádese un número importante e preocupante de intentos de suicidio que foron, afortunadamente, evitados grazas á intervención da ciudadanía e das forzas policiais. O 22 de febreiro do ano pasado, o alcalde Abel Caballero comprometíase públicamente a estudar medidas para reforzar a seguridade na pasarela do Halo co obxectivo de evitarmos que se producisen novas mortes. Pero desde entón, as únicas medidas concretas despregadas teñen a ver apenas co horario de funcionamento do ascensor e co reforzo da vigilancia policial. Medidas que, sendo positivas, é claro que non logran resolver o problema. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, demandamos ao Goberno municipal que se encargue coa máxima axilidade un estudo para o reforzo das medidas de seguridade no Halo e no conxunto da Praza de Vialia, incluindo a posibilidade de instalar pantallas acristaladas na pasarela. Trátase de aplicar as medidas técnicas que veñen recollidas nas guías públicas de prevención do suicidio. En este sentido, queremos suliñar que o vixente Plan de Prevención do Suicidio en Galiza, elaborado pola Consellería de Sanidade, establece de maneira clara que se deben identificar os puntos negros arquitectónicos e xeográficos de suicidio e crear barreiras de acceso. Unha medida que é tamén indicada pola propia Organización Mundial da Saúde, que sinala que precisamente a restricción de acceso aos medios utilizáveis para suicidarse é unha medida eficaz na prevención. A realidade indica que o Halo converteuse, por desgraza, nun punto negro con reiterados intentos de suicidio e varias mortes, polo que desde o BNG entendemos que o Concello debe adoptar medidas máis estrictas para alargar a seguridade e previr novos episodios. A estética do Halo non pode estar por acima nunca da protección da seguridade física e da vida das persoas.